sortear público do alumnado. Por tanto, seguimos con éxito o mundo digital que xa está aquí e que vais a seguir movendo a moitísima. Iniciar a tramitación, que empezará unha primeira fase de consulta pública. Por tanto, fomos a pioneiros en regular a inteligencia artificial. Promovido pola Consellería de Facenda e aprobar o peche do exercicio orzamentario para o ano 2024 cos datos que suministra a Consellería de Facenda e que revelan que rematamos o ano cun superávit do 0,2%, ademais, ao mesmo tempo, reducindo a débeda. A débeda, xa o contaba un consello anterior, foi reducida en 233 millóns de euros, 1,2 puntos na porcentaxe ratio débeda Producto Interior Bruto. Estamos xa no nivel do ano 2011 e, ademais, este superávit ven de ter recibido máis ingresos dos previstos inicialmente, dos que se nos sinalaran a principio do ano 2024, o que permitiu, entre outras cousas, recordarán, o rescate das peaxes en sombra de varias autovías galegas. Por darles algún dato máis, grado de execución do orzamento 100%, tivemos un gasto de 844 millóns de euros superior ao exercicio do ano 2023, esforzo investidor moi notable, moi por enriba da media das comunidades autónomas, 16,5%, e seguimos sendo as comunidades que paga con máis axilidade os seus provedores, media de 16 días. Por lo tanto, xestión orzamentaria rigurosa e que esperamos seguir cumprindo no exercicio orzamentario do ano 2025 no que nos atopamos.